Papaventos necesita aire, é dicir, impulso para manter o voo. Bos días, o meu nome é Sabela Rivas Campos e hoxe, xunto co meu equipo, vou defender que, ante a pregunta os espazos educativos favorecen o uso da lingua, a única resposta é un claro e rotundo sí. E sosteremos este sí sobre a seguinte tese: os espazos educativos son o vento que mantén o voo da lingua galega. E sosteremos esta tese sobre tres argumentos: argumento histórico, argumento legislativo e argumento de culpabilidade. Primeiro argumento, argumento histórico. A historia, señores e señores, non mente. O uso da lingua galega no ensino lévase solicitando dende o século XVIII, cando Frei Martín Sarmiento comezou unha campaña para favorecer que os nenos de Galiza, que sabían falar o galego, recibiran a súa educación na lingua nai. A súa loita recollerona as Irmandades da Fala ao ser creadas en 1924 as escolas de ensino galego. Nelas, os nenos non só aprendían sobre a costura e idioma castelán, senón que tamén tiñan asignaturas relacionadas co coñecemento da súa cultura, é dicir, a galega. Tamén por aquel entón se publicou o primeiro texto didáctico en galego, o método de ensino en galego de Xosefa Vilarrelle. Os espazos educativos son, de sempre, espazos que favoreceron o uso do galego. Fagamos, pois, caso da historia, porque, como diría Basuet, a historia é o mellor exemplo da vida. Segundo argumento, argumento legislativo. A legislación favorece o uso da lingua nos espazos educativos. Despois da longa noite de pedra do franquismo, a lingua adopta, por fin, o estatus de oficialidade no territorio galego e os espazos educativos non van quedar atrás. É que, como di o artigo 3.3 da nosa Constitución, a riqueza das distintas modalidades lingüísticas de España é un patrimonio cultural que ten que ser obxeto de especial respeto e protección. A Constitución é a base de todas as leis do Estado español. Por iso non nos debe sorprender que a Lei de Normalización Lingüística, aprobada no ano 1983, afirme que o galego é a lingua propia de Galicia e tamén a lingua oficial na ensinanza en todos os niveis educativos. Que quere dicir isto? Que o galego convirtese na lingua vehicular tanto de persoal como de administración educativa. Raro me parece, señoras e señores, que a lingua preferida por lei nun ámbito estea excluída del. Será que, ao igual que nos, os espazos educativos non esquecen que se aínda somos galegos é por obra e gracia do idioma. Terceiro argumento, argumento de culpabilidade. Non se pode facer aos espazos educativos responsables dun problema que é global. Dende o noso equipo somos moi conscientes de que o galego é excluído sistemáticamente da meirande parte dos espazos, pero tamén somos moi conscientes de que os espazos educativos son a excepción que confirman a regra. Tras décadas de traballo incesante por parte de administrativos, profesores e alumnos, hoxe en día é obrigatorio por lei ter polo menos o 33% das materias impartidas en galego no caso de sección bilingüe. En todos os centros existe un equipo de animación lingüística e en numerosos actos relacionados coa educación o galego vólvese a lingua única. Sen ir máis lonxe, podemos ver no debate de hoxe, onde lles garanto, señoras e señores, que non escoitarán a ninguén falar noutra lingua que non sexa o galego. Creen vostedes que na xustiza, na prensa ou en outros ámbitos hai elementos comparables a estes? Xa lles digo eu que non. Segundo a Mesa por a Normalización Lingüística, o Sergas é o organismo público que máis queixas recibe por racismo lingüístico e queixas que, ademais, non paran de medrar. Centremos, pois, os nosos esforzos nos ámbitos que verdadeiramente o necesitan e deixemos de atacar a educación simplemente por ser a máis sinxela de atacar. Remato e fago lembrando os nosos tres argumentos. Primeiro argumento, argumento histórico. Ao longo da nosa historia houbo sempre un empuxe para a introdución do galego nos espazos educativos. Vímolo con Frei Martín Sarmiento, vímolo coas Irmandades, vímolo con Xosefa Vilarrelle. A realidade está aí, é só cuestión de mirar aos ollos. Segundo argumento, argumento legislativo. A presenza do galego nos espazos educativos está protegida tanto por legislación nacional como por legislación autonómica. E terceiro argumento, argumento de culpabilidade. Non se pode botar a culpa á falta do uso do galego ao ámbito educativo simplemente por ser o que ten máis dificultade para se defender. Pode que lembren o papaventos do inicio da miña argumentación e pode que lembren o vento argumentativo que o sostiña. Pois ben, señoras e señores, ao longo da miña intervención demostrei que este vento está formado por tres conceptos: a historia, a lei
é a mera e simple realidade. Porque, señoras e señores, non importa o que diga o equipo contrario, e é que, como decía Jean Petitsen, a verdadeira valentía e as cometas son iguais. Un vento contrario só se eleva máis alto. Moitas grazas. Moitas grazas. E a quenda para a intervención inicial do equipo que defende a postura en contra, CPI Eusebio Lorenzo Baleirón. Cando queiras. Cando queiras. Quería comezar esta introdución falando de algúns dos argumentos que deron o equipo a favor. Quero dicir, por exemplo, que a legislación que protexe o uso de galego non está sendo agora mesmo acatada como se debería. Igual que queremos dicir que a equidade coa que se debería tratar o galego non é igual á igualdade, xa que, tal como demostraremos na nosa seguinte refutación, temos algo que dicir diso. Tamén queremos dicir que non creemos que as escolas estean facendo todo o que poderían para iso, e que no tocante aos profesores que loitan polo uso da lingua, ao igual que hai santos, tamén hai moitos outros profesores que loitan en contra dela. Tamén mencionaban antes o uso sanitario dos Sergas, onde temos moitos testigos que ao chamar por culpa da COVID falabanlles en castelán, non en galego. Vale. Boas, son Daniel Collazo, representante do grupo do CPI Eusebio Lorenzo Baleirón, e hoxe vimos a defender a postura en contra, obviamente. Algún día, os habitantes de Galicia, abriremos un xornal e este dirá: hoxe morreu o último falante galego. Por suposto, estará en castelán. Galicia ten 2.695.645 habitantes, 4 provincias, 53 comarcas e 59 xornais diarios, pero só un deles imprime en galego, o Nós Diario. Isto xa nos di claramente como está o panorama respecto á lingua galega. É unha lingua que non vende, o público non está interesado nela. Malia o avance das tecnoloxías, os periódicos máis utilizados seguen sendo os físicos, e destes só un, como dicía antes, está en galego. No día de hoxe, no que temos un sobreexceso de información, é obrigatorio para enterarse do que ocorre mirar varias fontes de información. E un só periódico en galego e cunha clara ideoloxía, como é o caso, non é suficiente, polo que os lectores terán que sí ou sí usar os escritos en castelán. Dice que se vas con este, tes unha clara ideoloxía, ainda que eso queiras ler as novas na túa lingua materna. E dice, pero, se vas con este, vemos que o periódico que aboga a ser a voz dos galegos e ten iniciativas como La Voz de la Escuela e Voz Natura, están en castelán. Non sei se me entende, a voz dos galegos e a voz da escola está en castelán. Ben, espazo educativo é un termo ambiguo non recollido pola RAC nin pola RAE. Por lo tanto, nós decidimos definilo como calquer espazo ou medio que eduque. Isto exemplifica sitios como as bibliotecas, a prensa, sitios como os museos e o teatro, que son espazos educativos. De aí a mención á prensa, e penso que falar dela é importante, xa que o galego ten un problema moi grande a hora de manter e engadir falantes, e que como profundizaremos ao longo das seguintes refutacións, a nosa lingua é acusada de non ser útil, a parte de asociar o seu uso a unha ideoloxía política. Algo teñen que estar facendo mal os centros educativos, porque dende hai xa tempo estamos nunha espiral onde perdemos falantes cada ano ata chegar á situación actual, onde ninguna das 7 cidades principais de Galicia o uso do galego chega ao 50%. Centrémonos no ámbito académico, xa que as persoas aquí debatemos en ese ámbito no que nos movemos e no que fundamentalmente socializamos presencialmente. Por suposto, a situación do galego cambia respecto á SOA. Se mirásemos o noso colexio, onde casi o 100% somos galegofalantes, diríamos que o colexio é un espazo galeguizador. Pero, se miramos o exemplo dos nosos contrincantes, onde, pese a que o galego ten un uso ritualizado,
porque se usa en cartéis e en profesores, vemos que en recreos e fora del non se usa. O máis normal e o esperable últimamente, desgrasadamente, é que a maioría de falantes sexa castelán, habendo só unhas pequenas excepcións galegofalantes. O que non é normal, e temos testemunhas gracias ao libro Lingua, Poder e Adolescencia de Miguel Rodríguez Carnota, que hai hostigación cara a xente que fala galego e pouco a pouco perden a súa fala. Moitas grazas. Moitas grazas. Comezamos coas quendas de refutación. Empeza o IE Sánchez Cantón coa postura a favor. Os seus primeiros 5 minutos, cando que veas. Grazas. Boas tardes a todos. Boas tardes tamén ao equipo contrario, cos que imos ter o placer de debater esta tarde. Gustaríame comezar poñendo en valor aos espazos educativos, porque na vosa argumentación inicial, que semellaba case como unha refutación, falaba desde que os espazos educativos eran case os responsables da caída en desgraza da lingua galega, dunha caída en desgraza que, por outra parte, na nosa opinión, tampouco é tan salientable. Ademais, falades da prensa, de como os xornais non poden ser lidos en galego. Ben, en moitos deles, hoxe en día estaremos de acordo en que internet é a praza maior da sociedade, case, permite a opción moitas veces de traducir ao galego toda a información que se poida acceder. Ademais, nos defendemos que os espazos educativos son o vento que mantén a lingua galega, e precisamente son as que permiten conservar a súa lingua cando dende outros espazos están sendo atacadas. Perdoa. A traducción normalmente non suele ser moi exacta ao galego. Estou de acordo, pero polo menos existe unha ferramenta coa cal, sumada ao coñecemento do usuario, non haberá en principio moito problema para comprender esta información. Estaremos de acordo. Ademais, gustaríame reforzar os nosos argumentos, como por exemplo o argumento histórico, que dende sempre houbo mesmo cando se estivo nos tempos máis escuros, houbo sempre unha vontade inquebrantable por sectores da sociedade para non só manter o uso da lingua galega, senón crear espazos educativos que fomentasen o uso da lingua galega, como por exemplo as Irmandades da Fala coas escolas de ensino galego, ou tamén o método de lectura en galego que a miña compañeira mencionou na súa argumentación inicial. Ademais, o galego está amparado polas institucións, como por exemplo non só ademais polo goberno central e polo Estado, senón ademais pola propia Unión Europea. Sí. En vez de centrarnos tanto no pasado, non deberíamos mirar ao futuro nesta situación? É unha boa apreciación, dende logo, pero o que digo é que precisamente para ese paso ao futuro convén ter en conta de que existen unhas liñas de vida, unha seguridade que permite que o galego se manteña de xeración en xeración. E ademais, como dicía Bossuet, fagamos caso á historia, porque a historia é o mellor exemplo da vida. Por último, ademais, gustaríame mencionar algo que é verdadeiramente clave. O galego